Camiña o vento na pedra, nas árbores, descarrilan as sombras do semblante, emerxe o alento místico da borrasca, o fío que cose os retallos da dor. O martelo calafatea as feridas da noite, nos cons están os coitelos, as voces dos afogados, as unllas que descarran a meixela. As baleas chaman os capitáns, no monte os bois alumean o camiño do faro, o paso invisíbel da Santa Compaña. Un carpinteiro de Ribeira construía un barco, embarrou as cadernas cun unto de temporais. Un mariñeiro encarna as nasas coa fame dos fillos e dálle avante. Nos peiraos os lobos escriben a historia de cada embarcación. Todo é luz, todo é noite, todo é calma, todo é inferno. As situacións dos navíos confúndense na serfa, os quebreiros érguense cedo para atopar restos do naufraxio, Cabo Fisterra, Vilán, Trabas e Sargas. Un home espido constrúe un museo no argazo, chove por riba dos bois, levan nos cornos os lóstregos da infamia e dous rapaces famentos ollan horizonte. Rompe a escuma os teus beizos asolados. Silencio dun chorar que azotou o vento, donde o fulgor do ceo faise lamento nas bágoas dos teus ollos namorados. Vendo pasar os corpos fatigados, ergueito estás nun longo pensamento. León de pedra, escoito o sufrimento dos pobres mariñeiros afogados. E no escuro crepúsculo do día, cando a noite che cobra en soidade, emerxe o teu ruxir na lonxanía, centulo da nostalxia e da saudade, cravado no mar da melancolía, loitando contra o tempo e a adversidade. No cabo máis occidental da costa rompen as mareas de máis encher e a illa é apenas unha pedra na que morde o mar. Hai que fixarse moito, porque ata a paisaxe é engañosa, xira, leva ese aire lento de balea e vai desaparecendo debaixo das ondas. Na illa sábeno e chaman a esta rexión mínima novembro, porque é cruel como a un amante. Saben que os cormoráns vixían os homes, intentan evitar que fuxan envoltos nas mortallas dos ausentes e amárranos á terra con cordas que non se ven. A marea sofre e desfaise en escuma por dar con elas e danlle este nome por iso. Porque aquí é onde veñen parar os cargueiros que en julio o mar e os fardos arrastrados co seu peso de morto chegan ata as furnas onde se agochan os mellores percebes e aniñan entre eles. Alí, agardan polos dedos cegos dos homes. Cóllenos polas mans para que o mar os aprete. Danlle ese nome por iso. Novembro é o lugar onde o mar desexa a carne. Sabe os nosos nomes íntimos. E é por iso que os percebes engañan con voces de serea. Pensar que tendo o mundo tantos milleiros de anos, a memoria da destrucción vén sendo a miña propia memoria. Dixo Cuchía, metendo o crego nunha furada de séculos e enganchando pola gorxa un congro que precisou de tres descabelos para morrer sorprendido coa tensión da historia. Mariñeiros, proletarios do mar, redeiros da súa cultura, corpos bañados polo sol, polo salitre e pola sede, cansazo na procura do sono, mentres os cativos vixían profundidades máxicas, soñan fuxitivas realidades e presinten anacos de porvir tras da xanela, nunha terra axeonllada, cuxo po milenario é memoria dun tempo de orgullo na estirpe de Celt.